Óxidos de non metais. Serán compostos formados por oxígeno e outro non metal. Empregaremos a nomenclatura de composición, pero usando prefixos multiplicadores. Será a nomenclatura que se utilice sempre que non haxa átomos metálicos. Cando todos os átomos sexan non metais. Esos prefixos son: para 1, mono; para 2, di; 3, trin; 4, tetra; 5, penta; 6, hexa; 7, hepta; 8, octa; 9, nona; 10, deca. Neste caso, como non hai átomos metálicos, nos olvidaremos dos números de oxidación. Será máis sencillo que no caso de que houbera átomos metálicos e tuviéramos que utilizar os números de oxidación. Vexamos varios exemplos. CO2. Bueno, pois bastará leelo ao revés cos prefixos que indican o número de átomos. 2 era di, por tanto, será dióxido de carbono. Fíxate que o prefixo que indica é mono, pero normalmente se vai utilizar moi pouco o prefixo mono. Non diremos dióxido de monocarbono, diremos dióxido de carbono. Por qué? Porque xa estamos utilizando un prefixo, xa sabemos que estamos utilizando esta nomenclatura. Só se vai utilizar o prefixo mono no caso de que só teñades un átomo de cada, por exemplo, un átomo de oxígeno e un átomo de nitróxeno. Neste caso, temos que utilizar algún prefixo para saber que estamos utilizando esta nomenclatura basada en prefixos. E só utilizaremos o prefixo mono na primeira palabra. Así leeremos isto como monóxido de nitróxeno. E non será monóxido de mononitróxeno. Só na primeira palabra. Outro exemplo. N2O4. Basta leelo ao revés, todo será tetraóxido de nitróxeno. Se nos dan o nome, facemos ao revés. Por exemplo, heptaóxido de dicloro. Lémolo ao revés. Heptaóxido de dicloro. Outro exemplo. Óxido de dinitróxeno. Se o leemos ao revés, óxido de dinitróxeno. E por último, trióxido de xofre. Trióxido de xofre.